O Auditorio do Vello Cárcere de Lugo acolleu a conmemoración do centenario do primeiro Congreso de Economía de Galicia, celebrado na cidade no ano 1925. Un acto promovido polo Foro Enrique Peinador, coa colaboración da Xunta de Galicia, o Concello de Lugo, a Deputación de Lugo, a Caixa Rural Galega e o Grupo El Progreso. O concelleiro Mauricio Repeto e a deputada provincial Pilar García Porto amosaron o seu agradecemento pola invitación, sinalando o valor histórico e económico do acontecemento para Galicia. Está claro que es un día importante para Lugo, es un día importante para la ciudad, porque evidentemente sin economía y sin grandes precursores del movimiento económico en una ciudad, poco desarrollo puede haber. Estamos celebrando estos 100 años de ese primer foro económico de economía de Galicia y tenemos que en este caso recordar la figura de ese empresario Álvaro Gil Varela, una figura emblemática de nuestra ciudad que aunó todo lo que puede aunar todo un buen empresario. Por un lado, el generar empleo, riqueza en la ciudad, pero también comprometido a nivel social y por supuesto a nivel cultural, demostrándonos que la economía puede ir de la mano también de la cultura y debe ir de la mano, en este caso siendo un mecenas, apostando por la cultura, por dar contenido de forma importantísima, en este caso al Museo Provincial de Lugo, a los ciudadanos de Lugo, y atesorando y coleccionando e impulsando también esa labor filántropa de todos aquellos empresarios comprometidos con su época y con su tiempo. Para min é unha auténtica honra poder acompañalos hoxe aquí representando a Deputación de Lugo neste acto de inauguración do centenario do primeiro Congreso de Economía organizado polo Foro Enrique Peinador. Reunímonos ademais nun espazo simbólico, reunímonos no vello cárcere, para lembrar un fito fundamental da historia económica de Galicia e render homenaxe ás persoas que fixeron posible aquel encontro pioneiro entre as que se atopan figuras como Álvaro Gil Varela, lucense, comprometido coa modernización do país, coa dignificación do pensamento económico galego. E fai 100 anos xa daquel congreso que foi moito máis que unha reunión de expertos, foi unha expresión de confianza nas capacidades propias da nosa terra, de Galicia, unha chamada a pensar o desenvolvemento dende a realidade do noso territorio e un auténtico exercicio de orgullo colectivo nun tempo no que non era doado falar de economía en clave galega. 100 anos despois, seguimos compartindo esa mesma aspiración, porque a economía non pode desvincularse da cultura, non pode desvincularse da lingua nin das persoas. O progreso só é real cando chega a todos os territorios, cando crea oportunidades e cando respeta a nosa identidade. Xosé González Martínez, presidente do Foro Enrique Peinador, evocou o espírito do Congreso de 1925, no que se formularon propostas baseadas nun pensamento económico galeguista, insistindo na necesidade de recuperar aquel legado adaptando o presente. A identidade ten moitos factores, ten a economía, ten a cultura, ten a paisaxe, tal e como o Congreso de Economía debateu aquí, precisamente Evaristo Correa Calderón, inda que despois seguiu outros derroteiros na súa vida, fixo un gran discurso no Congreso arredor da potencialidade do turismo. Os castelos estaban caíndo, os pazos estaban caíndo. Evaristo Correa Calderón era partidario de reconvertir todo eso en o que son hoxe, casas rurais dedicadas ao turismo, poñer en valor o patrimonio. El decía que había que recuperar e poñer, sinalizar o territorio con toponimia, o que está facendo ainda agora, é dicir, tantos anos despois o que se dixe no ano 95 estáse ainda facendo. No ano 95 creouse no Ribeiro a estación etnolóxica da viticultura e iso era unha proposta dunha comisión do Congreso de Economía. Desde 1925 hasta 1995 que se crea a Estación de Viticultura no Ribeiro. Así que o Congreso de Economía de Galicia foi un congreso de visionarios. Isto deu-nos pé para pensar que, aínda que hubo
persoas en Galicia, como Lucas Labrada e outros autores que se preocuparon de estudar o desenvolvemento económico de Galicia, deunos que pensar que o Congreso de Economía Galega era un fito histórico que había que airear, que poñer en valor. E ese Congreso definiu moitas cousas, porque anos despois creouse en 1958 a Revista de Economía de Galicia, a única revista na súa especialidade que tiña prestixio nas universidades europeas. Foi unha revista dedicada a leccionar sobre a planificación económica, a vertebración do territorio, a incorporar ao mundo das empresas como un elemento diferenciador a cultura e a lingua. Esa revista de Economía do ano 58 durou 10 anos exactamente. Pero antes da revista de Economía hai outro feito importante, ya que no ano 36 en xaneiro, no Pazo dos Ulloas, en Ribadavia, Álvaro das Casas creou a primeira cooperativa que se chamaba Unión de Cooperativas do Ribeiro do Avia, coa intención de mellorar a calidade dos viños e ademais fixo un chamamento no manifesto da UCRA. Aqueles que non potencian, non consuman viño galego e prefiran o de fora, están facéndolle un atentado a Galicia, a súa economía e a súas xentes. Para nós, o Foro Peinador, que as campañas que vimos facendo a través das redes sociais, indicándolle a xente que ten compromiso co país, que ten que ser un compromiso integrador, non disociador. Non se pode celebrar o Día das Letras Galegas e en ese mesmo día estar festexando tomando viños etiquetado en castelán. Iso é un contrasentido. Ni tampouco o día 25 de xullo se pode festexar a identidade galega e acto seguido polas rúas de Santiago pois tomar produtos etiquetados en castelán. Así de claro. Sei que ás veces ten molestado esta nosa proposta, pero é que se non somos capaces de que os consumidores, os empresarios e a política se poñan de acordo nun denominador común, que é potenciar os recursos naturais do país integrados baixo a denominación de orixe que a lingua e a cultura galega como imaxe corporativa, teremos un país disperso, desartellado, e que no mundo da globalidade non terá presenza como unha economía con personalidade de seu. É un discurso innovador que nos extraemos da historia de Galicia, pero, como dicen, con toda humildade, porque non inventamos nada, estaba inventado. O que ocorre que volvo a insistir, aquí houve un exceso de poetas e de escritores de menor calidade, home, maiores, mira, Cunqueiro e outros máis, outros son de menor calidade, que publicaban as súas obras, pero que non eran agentes sociais de galeguización. O país necesita un discurso transversal, non un discurso unidireccional, vertical. Necesitamos galeguizar a xustiza, necesitamos galeguizar a economía, necesitamos galeguizar todos os aspectos que integra a actividade que nos define como pobo. A directora xeral de SES Galicia, Raquel Rodríguez Espiño, informou de que a Xunta de Galicia está a traballar nun novo plan xeral de normalización lingüística que contempla un selo de calidade para as empresas que usen o galego na súa liña de negocio. Como ben decía Xosé, pues as empresas teñen, lóxicamente as administracións temos certas obrigas e temos tamén as competencias para impulsar que a lingua se estenda e se use de maneira normalizada, vamos a decirlo así, nas empresas de Galicia. Constame, porque así o falei co secretario xeral da Lingua, que se está traballando nun novo plan de normalización da lingua galega. Trasladoume algunhas das medidas que este plan pretende incorporar
para o fomento do galego no tecido socioeconómico. Nomeadamente, anticipoume que pretende crearse un selo de calidade para empresas e negocios que destaquen polo fomento da lingua galega, e tamén a creación de vantaxes para as empresas que empreguen o galego para abrir mercados nos países lusófonos. Non vos vou negar que o mundo empresarial actual e máis o mundo financiero, con empresas e mercados cada vez máis internacionalizados, está a ver como a lingua inglesa está presente no seu día a día e invade o terreo das dúas linguas cooficiais. Por unha banda, comeza a ser habitual que recibamos documentación de presentación das empresas, principalmente das startups, pero tamén dos proxectos industriais que precisan cerrar estructuras de financiamento diversificadas en certo modo complexas, e preparada en inglés como lingua común para todos os interlocutores obxectivo. Despois, traennos o documento en inglés e sí que verbalmente expresanse nalgunha das dúas linguas. Daqui si digo que todos falan en galego tamén mentiría. Por outra banda, numerosas palabras da lingua inglesa estánse a coar a diario na fala tanto do galego como do castelán. Así é habitual referirse ás partes interesadas como stakeholders. As empresas presentan o seu business plan en lugar dun plan de negocio, ou que as súas contas de resultados, que xa se están a chamar P&L, non presenten beneficios senón revenues. Todo isto é consecuencia, por fortuna, de que Galicia cada vez está a ser máis atractiva para investidores de fora da comunidade autónoma e as nosas empresas teñen proxección máis alá do noso territorio. Isto tamén ten repercusións na lingua empregada no día a día das súas relacións. Eu o que si vos podo decir é que nos últimos meses en SIES Galicia, cando levamos aos nosos comités de investimento algún proxecto no que interven algún investidor de fora, non só de fora de Galicia, sino tamén de fora de España, temos feito as reunións principalmente en inglés porque é o idioma común para todos, pero despois os que somos daqui sí que nos atrevemos a facer algunha pildoriña en castelán e en galego, pois porque vexan e porque aprecien a nosa cultura. Entonces, sempre con máximo respecto, lóxicamente, polo interese das persoas interlocutoras e sempre co ánimo de entendemento. Polo tanto, como dicía, partindo do escrupuloso cumprimento da legalidade vixente, como non pode ser de outra forma, animamos a todas as empresas ao uso da lingua galega con liberdade, con autoestima, pero tamén con intelixencia. E o que desexamos é que o galego sexa unha ponte e non unha fronteira. En definitiva, que sexa unha lingua que quen ven de fora poida escoitar, respectar e mesmo querer usar. O director comercial da Caixa Rural Galega, José Manuel López, realizou unha radiografía da economía lucense salientando os seus puntos fortes e as súas carencias estruturais. Lugo, ca súa rica historia e o seu incalculable patrimonio natural, a súa xente traballadora, atópase nun momento de transformación e adaptación, enfrentándose a desafíos con resiliencia, aproveitando novas oportunidades para construir un futuro próspero. Este momento de transformación non é algo singular, nin propio da provincia, senón que os tempos que vivimos, os cambios e innovacións tecnolóxicas constantes, pois obrigan e empuxan a esta adaptación de forma, constante e necesaria. Esta resiliencia e capacidade de adaptación xa podemos comprobar na crisis anterior de aquel 2008-2012 aproximadamente, cando podemos ver que nos chegaba de xeito máis tardío e probablemente de xeito menos intenso que se sufriu no resto do país. Para facer un repaso da situación da provincia de Lugo, en boa medida utilicei un documento que se chama Lugo Informe Anual 2024, feito pola Confederación de Empresarios de Lugo en colaboración ca Diputación, para ter unha visión o máis local posible e ir aos datos máis relevantes desde unha óptica moi local.
A provincia, en conclusión, presenta un panorama económico con luces e sombras que non aporta grandes sorpresas respecto do que nos poidamos esperar sin facer un análisis demasiado profundo. Un panorama marcado por tendencias demográficas e sectoriais que en algúns casos son similares ao entorno que temos, en outros casos pois teñen especificacións propias ou intensidades diferentes. Os desafíos máis severos que presenta a provincia a nivel económico son similares aos do país, mesmamente similares aos do mundo occidental, e a cuestión é ver se a provincia pois, presenta unha situación mellor, peor, ou o entorno no que estamos. Non? En relación á demografía, un reto claramente estructural, observamos unha tendencia demográfica decreciente e un significativo envellecemento da poboación. Nos últimos 10 anos, a provincia ven perdendo poboación de forma sistemática. En 2023, casi o 7% dos nosos habitantes superaba os 85 anos de idade e o 23% está na franxa de entre 65 e 84 anos. Se sumamos os dous porcentaxes, podemos dicir que aproximadamente o 30% da poboación da provincia está por riba dos 65 anos. Cifra superior á media de Galicia e, a súa vez, a media de Galicia superior á media española. A natalidade é especialmente baixa, con só un 2,77% da población da provincia menor aos 4 anos, porcentaxe a súa vez inferior á media de Galicia e a media de Galicia a súa vez inferior á media española. A poboación estranxeira non deixa de medrar, pero este incremento non é suficiente para compensar o descenso do censo da provincia. Cabe sinalar, eso sí, que dentro deste contexto de crecemento da población, a capital lucense medra en población, tendo superado os 100.000 habitantes no ano 2024. A situación demográfica é, por tanto, peor na nosa provincia que en Galicia, e, a súa vez, peor en Galicia que en España. Esta realidade demográfica impacta directamente no mercado laboral e na capacidade de innovación e de emprendimento da provincia. A bióloga e gandeira Ana Corredoira, da explotación leiteira Leites en Mais, salientou a crise que vive o sector agrario facendo unha reivindicación do papel da muller nun sector que segue competindo en desvantaxe con outros. Para min este tipo de espazos son espazos de reflexión colectiva. É dicir, eu veño aquí, créanme que si para algo me podo considerar autorizada é para sementar un pouco de reflexión, porque eu realmente non son ninguna experta en nada, pero sí que teño un testemunho e teño unha realidade e podo dicirles que nese sentido sí que estou convencida de que non me engano, non? Cando unha un pouco abre as portas da súa vida, do seu traballo, da súa experiencia, está sendo realmente humilde, está sendo honesta e máis que un relatorio eu que pretendo é iso, non? Porque realmente cando participo nun espazo así sempre me xeran moitas influencias pois, o que escoito previamente, o ambiente, non? E o espazo que encontro cando sento nesta cadeira, non? Entón, pois, de novo, grazas tamén pola vosa atención. Eu chamome Ana Corredoira, teño 35 anos, son bióloga de formación, pero gandeira de profesión e de vocación. O meu é unha cuestión casi xenética. Eu son unha nena que nace, que se cría, que medra entre vacas, nunha pequena aldea que se chama A Cernada, no concello de Palas de Rei, aquí na provincia de Lugo. Medrei nunha familia pois humilde, dedicada ao agro por decisión, por vocación e por convicción, ao carón dun pai e dunha nai que, bueno, probablemente nunca utilizaron os termos economía circular, sostibilidade, innovación, pero a min ensinaronme o significado de todos eses termos. Eu teño un irmán 3 anos máis novo que a min, hoxe doutor en química. Os tres medramos como calquera neno, como calquera moza que nace nunha aldea, nun entorno rural, moi apegados a un traballo que aínda hoxe segue a representar unha forma de vida, porque a liña que separa a nosa vida persoal e a nosa vida laboral é tan estreita que na maior parte dos casos desaparece por completo, non? Os problemas, as dificultades, os retos, tamén os éxitos e logros cando chegan, forman parte dos espazos familiares e dos espacios persoais e, por lo tanto, é imposible non contaminarse diso. Pero, a marxe desa realidade, eu sí que recollín de meus pais a responsabilidade e o compromiso que tiñan co seu sector.
A nosa foi sempre unha granxa familiar, unha granxa de carácter extensivo. Vou incidir nas palabras, aínda que xa digo, temos que ter moito cuidado tamén e ser moi críticos e moi responsables cando utilizamos as palabras, porque moitas veces acontece, dígollelo eu, que vivo e sigo vivindo nunha aldea, despois contarelles as características desta aldea, na que moitas veces as propias mulleres e homes rurais non nos recoñecemos nos discursos que falan sobre nós. Non nos recoñecemos nas fotografías que se proxectan sobre nós. Eu mesma a veces custa utilizar a palabra rural, porque eu son da aldea, porque a miña avoa nunca foi rural. A miña aldea, os meus avós, as xentes do lugar, son xente do campo, xente da aldea, e iso é identidade. Iso é compromiso, e iso é responsabilidade, cun xeito de facer e cun xeito de vivir. Dicíalles que, pois, nun contexto dunha granxa familiar, os meus pais, aló polo ano 2002, decidiron facer a conversión e a transformación a unha agricultura e gandeiría ecolóxicas. Ano 2002. Nunha pequena aldea, as carreteras eran, ao mellor, un pouco peores que as actuais, pero vaya, as comunicacións, as posibilidades, as oportunidades nun espazo rural eran as que eran, e o carácter innovador da proposta, porque non solamente fixeron unha transformación, unha certificación, senón que levantaron un pequeno obrador para empezar a transformar parte do leite producido polas nosas vacas. É dicir, eu medrei nun modelo de gandeiría cun peche de ciclo, dende a produción, dende a terra, dende a agricultura, ata as consumidoras finais. Eu medrei non só entre vacas, tamén entre consumidores e consumidoras dos nosos produtos, en feiras, mercados, en tendas, e aprendín a facer yogur con 13 anos, ao lado do meu pai, e fui á universidade grazas ás miñas vacas, porque non tiven outro apoio económico que o esforzo e a entrega dos meus pais. Tamén compre contextualizar que eu formo parte dunha xeración de mozos e mozas que tanto a nivel social como a nivel educativo vivimos un contexto no que se nos animou a formarnos para marchar. Esta realidade non hai que esquecela, porque ahora cando se fala de abandono, cando se fala da demografía, cando se fala da realidade socioeconómica dos entornos rurais, das aldeas, das vilas, un espazo que non esquecemos representa máis do 80% da superficie deste país. Esquecemos eses discursos e esas situacións previas que nos levaron ao que hoxe estamos vivindo, porque do mesmo xeito que as accións e as decisións que tomemos hoxe condicionarán o futuro das nosas fillas, o que pasou hai 2 décadas está condicionando a nosa vida presente. Polo tanto, pois nese contexto social no que se nos animaba a marchar para buscar un futuro fora, o discurso era: fórmate, prepárate para procurar un traballo que teña valor, boas condicións, e ao final todo redunda un pouco no que é a percepción social e a valoración social dun oficio, dun traballo que segue a ser vertebrador e imprescindible. E esta é a primeira pata un pouco de traballo coa que me atopo cando eu regreso no 2013 a miña casa despois de completar a miña formación universitaria. Atópome cun problema social, un problema de percepción de oficio, de percepción social dunha clase traballadora que non somente é importante como vertebradora dun medio rural, senón que é fundamental para a sociedade urbana. Para a sociedade actual, tal e como a coñecemos, é fundamental para construir a sociedade de futuro. Polo tanto, eu, muller de ciencia, entendo que tamén a innovación debe ser unha ferramenta que nos permita traballar a nivel social, non só neste sector, sino tamén nos nosos entornos, no mundo rural no que vivimos. A presidenta da Audiencia Provincial de Lugo, Sandra Piñeiro Vilas, reflexionou sobre os dereitos lingüísticos dos cidadáns como base para a normalización da lingua galega no ámbito socioeconómico. A reflexión que quería facer con ustedes pode parecer periférica. Pero no fondo toca o corazón de aquilo en que consiste vivir, consumir nun mercado libre, transparente e respectuoso, e son estes dereitos lingüísticos. Para isto optei por facer un breve paseo polo contexto actual no ámbito comunitario nacional, estes proxectos legislativos, particularmente un que afectan e que supón un avance notorio nos dereitos lingüísticos dos consumidores, en como se perciben estes dereitos lingüísticos dende o mundo da empresa e da economía, a necesidade de implicar as administracións públicas de cara a unhas propostas de futuro que nos presenten un futuro esperanzador.
A lingua, todo o mundo está de acordo en que é un instrumento de comunicación, iso é obvio. Pero é moito máis, é contrato social e económico. Un fío invisible que une persoas, culturas, mercados e decisións de consumo. Cada palabra nunha etiqueta, cada frase nun formulario, a atención nunha caixa de cobros, un chat digital, é unha ponte entre quen ofrece e quen recibe, entre a empresa e o consumidor, entre a tradición e a modernidade. Pero tamén a lingua, en sí mesma, é un ben económico, é un factor de confianza e un indicador de calidade, e, ademais, é un dereito dos consumidores. O que hoxe propoño é pensar na lingua non só como patrimonio cultural, senón como variable económica e de xustiza de mercado. Nun contexto global no que falamos de transición digital, sustentabilidade, intelixencia artificial, ás veces esquecemos que o acceso á información e a decisión do consumidor parte de algo tan elemental como que entenda o que lee nun envase ou a ser atendido na súa lingua cando chama a un servizo de atención ao cliente. A Unión Europea recoñece a protección das persoas consumidoras como un principio transversal e que a información ao consumidor é en sí mesmo un dereito fundamental. A lingua é un dereito de consumo. E isto resulta do 169 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea ou da Carta de Dereitos Fundamentais, que establecen que a política de consumo debe garantir un nivel elevado de protección. A pregunta é, como se traduce isto en dereitos lingüísticos? Bueno, pois, por unha parte, a Comisión Europea xa indicaba que a información sobre produtos e servizos é un dereito fundamental. O regulamento do ano 2011 sobre a información alimentaria facilitada ao consumidor establece que a información obrigatoria dos alimentos debe estar redactada en lingua facilmente comprensible polos consumidores do Estado membro onde se comercialicen. E este principio de comprensibilidade deu lugar a unha rica xurisprudencia do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. E un caso paradigmático foi o Guerres, no que o Tribunal de Xustiza declara que os Estados membros poden exixir o uso da lingua nacional na etiquetaxe. O límite que non constitúa unha restricción desproporcionada á libre circulación da mercadoría. Esta decisión supuxo un punto de inflexión, porque recoñeceu que a lingua non é un luxo cultural. A lingua é un compoñente esencial da seguridade alimentaria e da transparencia comercial. O consumidor debe poder entender o que compra, o que come e o que consume. E a todo isto, por outra parte, a Comisión Europea, no ano 2005 xa, desenvolveu unha estratexia marco de multilingüismo que promove o acceso á información, procedementos e normativa da Unión en todas as linguas oficiais, resaltando o impacto económico, porque unha man de obra con mellores competencias lingüísticas favorece a competitividade e a mobilidade laboral. O Estado español é un Estado plurilingüe. Isto é, por unha parte, un reto, pero tamén é unha oportunidade. O artigo 3 da Constitución é coñecido por todo o mundo. Establece que a lingua oficial do Estado é o castelán e que as linguas cooficiais serán nas respectivas comunidades autónomas. No ámbito do consumo, a Lei Xeral para a Defensa dos Consumidores e Usuarios establece que a información esencial dos produtos debe figurar polo menos en castelán, pero as comunidades poden exixir a obrigatoriedade da súa lingua propia. Aquí atópase, obviamente, Galicia. O desenvolvemento, no caso de Galicia, na Lei de Consumidores Autonómica do ano 2012, recolle expresamente o dereito das persoas consumidoras e usuarias como dereito básico poder usar calquera das linguas oficiais da Comunidade Autónoma de Galicia con sonte ordenamento xurídico. Outras comunidades autónomas deron un paso máis adiante. No caso de Cataluña, contamos co Código de Consumo, que deu lugar a bastante xurisprudencia constitucional que declarou a adecuación desas previsións ao parámetro de constitucionalidade. E, por outra parte, contamos con toda esta xurisprudencia. Que ocorre? Que a conclusión que alcanzamos é que efectivamente os consumidores poden exixir a información completa na súa lingua. Pero isto na práctica dá lugar a unha realidade moi desigual. Por exemplo, en Cataluña, da man do Código de Consumo declarado expresamente constitucional e do seu Estatuto de Autonomía, existe unha ampla presenza do catalán na etiquetaxe. En cambio, en comunidades como Euskadi ou Galicia, a porcentaxe de produtos etiquetados en lingua propia é moito menor.
De feito, vin que no caso da etiquetaxe, apenas o 20% dos produtos comercializados en zonas bilingües presentan etiquetaxe bilingüe ou multilingüe. E esta asimetría o que ven a revelar é que o mercado por si só non garante a igualdade lingüística. Cando a presenza dunha lingua se deixa a iniciativa empresarial, a tendencia natural é optar pola lingua de maior alcance a nivel comercial, e isto que conduce pois á invisibilidade das outras linguas. A directora territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración en Lugo, Carmen José López, en representación da Xunta de Galicia, recordou a importancia daquel congreso como un acto de confianza e audacia na Galicia daquel tempo. Hai 100 anos, nesta mesma cidade, un grupo de visionarios intelectuais e empresarios, nomes que resoan hoxe con forza, como Vicente Risco, Antón Vilar Ponte ou os irmáns Fernández López, despois contarei unha pequena anécdota moi breve. Xuntáronse non só para analizar o presente, senón para deseñar o futuro. Aquel congreso, no ano 1925, foi un fito. Foi a primeira vez que Galicia se pensou a sí mesma de forma integral en termos económicos, buscando solucións propias a problemas estruturais. Foi, eu creo que podemos definir así, foi un acto de audacia, un acto de confianza e seguramente un acto de amor grande cara a nosa cultura e cara a nosa terra, aportando ademais de cara as bases intelectuais do primeiro Estatuto de Autonomía. Hoxe, esta conmemoración é un acto de xustiza, unha homenaxe á figura de Álvaro Gil, un empresario exemplar, un mecenas e un galeguista comprometido. Alguén que entendeu moita antes que outros, que o progreso económico carece de sentido se non vai da man do progreso cultural, social ou lingüístico. De aí esa perspectiva da que se falaba antes, desa necesidade dunha perspectiva integradora. E aquí vou decir unha anécdota moi breve, porque falaban antes da aportación de Álvaro Gil, por exemplo, pois a poder implantar no municipio de Sarria a fábrica de cementos Cosmos. Eu son a filla dun traballador desa fábrica de cementos Cosmos, que xa digo, impulsou pois Álvaro Gil xunto cos irmáns Fernández López. Eu sempre digo que a fábrica de cementos Cosmos foi en Sarria un exemplo de que grazas a un proxecto empresarial e a aportación e a aposta polo territorio pois destas persoas, pois moitos puidemos nacer en Sarria, vivir en Sarria, porque meu pai puido volver de Barcelona, que fora ali a estudiar, grazas a que esta fábrica se montou en Sarria. Así que eu hoxe, de verdade, que non esperaba coincidir con esta anécdota de que, bueno, pois desta figura de Álvaro Gil e a súa aportación a esa fábrica de cementos Cosmos, pero eu síntome moi orgullosa pois destes precursores que apostaron polo territorio, que fixeron, ademais, unha forma moi diferente, porque eu vivino na miña propia persoa dunha forma diferente de facer empresa, dunha forma comprometida co territorio, cos seus traballadores, co desenvolvemento. Hoxe, xa digo, aquela empresa en Sarria supuxo pois un impulso moi importante, un antes e un despois para ese municipio, e tamén supuxo un compromiso moi importante co territorio. De feito, a iglesia, o colexio, moitas becas para fillos de traballadores pois foron grazas a esta forma de facer empresa. Aquel congreso, que ao final non me quero tampouco ir do tema, e xa quero ir rematando, que xa sei que vamos mal de tempo, ensínanos que o futuro de Galicia depende hoxe, igual que dependeu entón, da nosa capacidade para cooperar, para innovar e para creer en nós mesmos, para ser conscientes de que somos nós os que temos que, como dicía antes, pensarnos a nós mesmos e ser capaces de tirar de todo o potencial que temos. Quero, por tanto, e xa con isto remato, felicitar sinceramente ao Foro Enrique Peinador por esta iniciativa. Eu creo que é fundamental ter eses espazos para pensarnos, para decidir a onde queremos ir, para reivindicar o noso territorio, a nosa lingua, a nosa cultura. Eu tomo nota, son a directora territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, así que tomo nota de moitos dos apuntes que se fixeron hoxe, desa necesidade de aposto polo territorio. De feito, pois nos, por parte da Consellería de Emprego, se está desplegando eses polos de emprendemento para apoiar
ese emprendemento en todos os territorios, porque parecenos importante, parece que sempre asumimos que os recursos e os asesoramentos e os apoios para emprender estén nas 7 grandes cidades de Galicia, e nós tamén con estes apoios ao emprendemento defendemos que se descentralice tamén ese apoio con 5 polos de emprendemento que están a acompañar as iniciativas emprendedoras na provincia de Lugo en 5 territorios distintos da cidade de Lugo, porque creemos que efectivamente para facer país e para facer terra é imprescindible ter tamén en conta todo o territorio. Sabemos que é necesario equilibrar o poder que hai dentro de Galicia dos distintos territorios e, dende logo, reivindicar o peso e dinamizar tamén o interior de Galicia, e para iso temos que ter, dende logo, gandeiría e todos os nosos sectores de sempre, e temos que ter tamén industria, e creo que é tamén importante, porque esa industria transformadora de todo o potencial que temos do noso sector primario tamén nos vai permitir poder facer máis competitivo o propio sector primario. A presidenta do Grupo El Progreso, Blanca García Montenegro, recordou o Congreso de Economía de Galicia como un evento importantísimo no seu tempo para Lugo. Desde el Progreso nos sumamos a este homenaxe e recordamos que é un deber e que temos a tarefa de dar a coñecer aquela celebración que se hizo aquí en Lugo fai 100 anos no Círculo de las Artes e dar a coñecer para que sirva de exemplo de o que hai que facer. Porque recordar o primeiro Congreso de Economía de Galicia supón tamén unha chamada á actualidade, para que aquela iniciativa teña continuidade hoxe, para que a reflexión se impoña sobre a consigna para que as tomas de posición se adopten desde o coñecemento xeral e non desde posicións partidarias. A reflexión conxunta, aberta, con voces diversas, pero sempre con autoridade de los que nos falan, será o mellor camino para que adaptemos unha folla de ruta común, aceptada e apoiada pola maioría a favor da transformación económica que xere postos de traballo en Lugo para aproveitar e transformar os recursos naturais que dispón Lugo e Galicia. Hai que marcarse obxectivos de transformación para que deixemos de ser unha terra que se baleira de persoas. E para iso habemos de estar abertos a unha mentalidade que implique a transformación, a xeración de riqueza ou o aproveitamento de recursos naturais. Daquel primeiro Congreso de Economía de Galicia, hai cuestións que sigue sendo hoxe unha demanda, que siguen sendo realistas, propostas que xeran riqueza en Galicia. Daquel primeiro Congreso de Economía queda unha visión global de Galicia. Desde Lugo reivindicamos esa visión. Queremos ser parte activa de unha Galicia en marcha. E para iso necesitamos as mesmas ferramentas que os demais e un maior ritmo para situarnos en igualdade de condiciones, como é a intercomunicación por estradas, autovías ou polo ferrocarril. Son 2 exemplos nada máis. Desta celebración de hoxe, por iniciativa de Foro Peinador, con seu impulsor incansable Xosé González, queda a imaxe de colaboración de diferentes institucións e empresas e empresaria, como a que tuvimos, que fala tan directo que nos chegou a todos ao corazón. Porque isto é a expresión de vontade de facer país. Como editora del Progreso, é unha honra estar hoxe aquí. É unha mostra de noso compromiso con todo o que signifique progreso. Precisamente progreso para Galicia e Lugo. O historiador Ricardo Gurriarán presentou o seu libro Álvaro Gil Varela no Lusco Fusco,
unha biografía do empresario e mecenas lucense na que recupera a trayectoria dun home comprometido co país, coa cultura e coa lingua galegas. Coñecín a Álvaro Gil no seu momento na miña tese de doutoramento, onde escribín a importancia que tivera aquel home, tanto polos itinerarios difíciles de artellar e, bueno, que fora un personaxe, primeiro, con un compromiso galeguista, segundo, con un paso por itinerarios de moita relevancia naquel tempo, como pode ser unha residencia de estudiantes, aínda que non debeu estar demasiado tempo para preparar a súa oposición, e unha bolsa da Junta para Ampliación de Estudos, incorporación da modernidade a toda España no ámbito científico e formativo, no que, por unha bolsa da Junta para Ampliación de Estudios, estivo en Alemania un tempo e aprendeu alemán, que de moito lle serviu. E logo, bueno, silencios, guerra civil, momentos difíciles, e logo un rescate nunha simbiose de persoas coñecidas que o liberaron en primeira instancia do Paredón e en segunda instancia de San Simón. Non pensaba facer un pareado, pero así sale. Segunda instancia é o segundo período. Bueno, vou a quedar aí un momento e vou a dicir que, bueno, esta obra colectiva, por decirlo de alguna forma, permanece unha colaboración, non tardei 13 anos, como algunha biografía que se mostrou non hai moito, pero si é certo que nun ano e medio despois dunha chamada de Pepe, eu son o secretario da asociación que ten Pepe de espallar e soñar en Galicia cultura e lingua, e sou vicepresidente de facto. E en ano e medio leín 120 libros para localizar a Álvaro Gil, fun a unha dúcia de varias, todo tipo de, vamos, de arquivos diferentes, etcétera, e me puxenme en contacto con 40 persoas de diferente tal. Pois, querades que non, eso anima e ás veces dá mostras de que a dificultade de escenario, como pudo ser a dictadura, como pudo ser a guerra civil, como pudo ser o encarceramento, que sí, fixo moita mella nele, moitas angurias, moitos espazos difíciles de abordar, aclararon algúns puntos, outros non, pero algúns sí. E nese sentido, bueno, o contacto ca familia, as chamadas temporais a Helena para aclarar cousas e outras moitas persoas. Por exemplo, que me aclarou un pouco o momento da detención de Álvaro Gil, independentemente que xa se ten escrito algo dela, e do seu lugar no Partido Galeguista, dos seus cargos no Partido Galeguista, etc., no tempo republicano, que foi onde se formou, digamos, dentro do compromiso ideolóxico político, pois naquel momento había o mes de agosto que pasou, o mes de agosto do 36, despois do golpe de Estado, e resulta que, falando co fillo de Miguel Odriozola, José María Odriozola, coñecido non tanto por catedrático de bioquímica como si por presidente da Federación Española de Atletismo, que era fillo de don Miguel Odriozola, que foi un enxeñeiro de moito talento que pasou pola misión biolóxica durante bastantes anos. E el díxome, telefónicamente neste caso,
o coñecía, porque eu dediqueime ao deporte en certa medida con a miña formación inicial, e o coñecía da Federación de Atletismo, e díxome que lle contara a súa avoa que estivera agachado na súa casa de Pontevedra. Odriozola Lino, como se apelida el, está emparentado, súa nai era irmá dun dos primeiros abogados, Pepe Lino, que houve que descubrir quen era no seu momento, por unha carta que tiña Helena que me pasou, e fun tirando do fío ata que soupen eso. Pero bueno, esta obra que estou dicindo que é coral ten moito que ver pois algún historiador de Lugo como Julio chamámoslle Cheta, Reboredo Pazos de apelido, que me botoume unha man para ver, e seu amigo Antonio Prado, para ver o Lugo da época, e de algún xeito tratar de colocar a Álvaro Gil naquel comezo de século XX. Neste sentido, Álvaro non foi, é unha cousa rarísima, seu pai e seu irmán pequeno foron ao instituto, pero el foi aos maristas. De feito, a foto de atrás é unha foto que pertence aos maristas, nunha foto que o propio Cheta pasouma e que entendín que podía ser motivo de polo menos a parte de atrás da publicación. Eu diría que, bueno, que, como definiría, eu teño 5 minutos, levo 2 e medio, me quedan 2 e medio. Bueno, non vos preocupedes que imos apurar un pouco e así acabamos antes. Eu diría que, bueno, que os escenarios foron dificultosos, é dicir, eu no porrón de libros que tratei de buscar a Álvaro Gil, independentemente do outro sustento bibliográfico que tiña no seu arquivo particular, e que Helena facilitou, e o seu Nacho, o seu marido, que isto pasou polo escáner moi agraciadamente e con moita paciencia. Este home, a partir da Guerra Civil, pois, bueno, móvense aí unha serie tal, non levantou o seu expediente de depuración desde en 1936 ata entrado 1940, prácticamente. E, bueno, aínda a altura de 1956, aínda lle andaban buscando as cóxegas da masonería e a súa ligazón coa masonería no ano 56, cando xa formaba parte de 12 consellos de administración diferentes, en varias variedades, valga a redundancia, pero entre outras era de Aviaco. Fixo aterrizar a Aviaco en Lugo, en Rozas, durante uns anos, trouxo a Frixa, loitando primeiro con Monforte de Lemos e logo con Ribadeo, e moitas cousas máis. Non falemos xa do ánimo a potencialidade da lingua e da cultura de Álvaro, e tanto no ámbito sociodeportivo, por decir unha cousa, digo sociodeportivo porque ata o Club Ancares, é dicir, era eu aquí anotando unhas tal, parece que prácticamente foi o primeiro doante perpetuo, Álvaro Xil. E, bueno, é dicir, con lagoas, efectivamente, é dicir, da vida habería que ir a Coslada para saber, pois, desde Celtia a outras moitas cousas. Digo, a nivel de documentación e cousas documentadas. Outras cousas as atopei, como pode ser no Arquivo Xeral da Administración, que ten un expediente de depuración que ten máis de 125 páxinas. E, aparte desto, e dos arquivos do Ministerio de Agricultura para saber os itinerarios que percorreu, como que era e que facía, de quen dependía, etc. tal, e que aconteceu en Pontevedra cando o suspenderon de posto de traballo e inhabilitado
por 3 anos nun principio e que logo tivo que pelexar moito tal. Pero bueno, estaba ao lado dos Fernández, que, de algún xeito, era un dos executores máis importantes que tiveron en todos os seus itinerarios empresariais, e era un hombre, dicen, en algún sitio, era a man dereita. Eu diría que era un dos cerebros aventaxados, é dicir, porque outras cousas tamén supemos que ele era profesor mercantil naquel momento que non había económicas e que na Escola de Comercio de Coruña se podía facer, que é o que corresponde a esta foto de atrás, cando foi a Coruña, creo que por libre, debeu facelo por libre e tal, que lle colleu o período de o período de pos os estudios de mercantís, pois colle un momento de milicia, vai a África, pasa o Estreito, volve, é secretario de Roncel con moita xente, pero non aparece no Congreso de Economía. Onde estaría? Bueno, ao mellor acabando a mili, ou ao mellor pois en Madrid oteando o que podía facer dentro da súa tal, que ao final pois Álvaro Gil non naceu, como se dixo despois de morrer no 80, en 1905, como escriben para casi todos as plumas áxiles e estilo sobrio dos xornalistas de Lugo, pero naceu no 2, fixo peritaxe mercantil, e entre outras moitas descubertas, Álvaro Gil, pois, o mismo lle daba un xitano de Lugo que a un exiliado na Argentina. Non digamos da viúva de, prácticamente, morreu nos seus brazos na clínica Ruber en decembro do 69, sendo atendida por el e subvencionada por el. E con todo o que conlevou aquel exercicio de bondade, con unha mitificación moi grande sobre Castelao, que foi con quen parlamentou en Pontevedra, e vendo todo o que estaba ao redor e vendo o que pasou logo con Alexandre Bóveda, que era outra man dereita que tamén coincidiu con el na misión biolóxica. Eu non me vou estender máis, eu simplemente decir que bueno, xenerosidade, angustia, fixo moito por Lugo, axuda a quen o necesitaba, e non sei, un home moi tenaz e consecución de obxectivos conseguida. A neta do homenaxeado, Elena López Gil, agradeceu o recoñecemento á figura do seu avó. Yo hay una cosa que me llama la atención. Cuando mi abuelo murió, yo tenía 19 años. Y a pocos días de cumplir los 65, que cumplo el sábado, de repente la vida me sorprende con un homenaje, con una reunión a la que acude gente que yo pensaba, aquí vamos a estar mis hijos, algún hermano, tú y yo, poco más, bueno, y Ricardo. Estoy profundamente agradecida, estamos mis hermanos y yo profundamente agradecida. No han podido venir muchos, bueno, por razones obvias, hoy es miércoles, cada uno vive donde vive, y les hubiera encantado estar aquí. Yo no lo represento a ellos, yo me represento a mí, lo que diga yo lo digo en mi nombre, pero muy agradecidas al foro, que años después, tantos años que han pasado desde su fallecimiento, convocan y se les ocurre encargar una biografía. Estoy muy agradecida sobre todo a todos los que han acudido hoy aquí, a los que le conocían, porque eso significa que dejó huella, pero sobre todo a los que nunca llegaron a conocerlo, porque eso es mucho más importante, porque dejó una huella en todos nosotros, porque él trabajó, su único delito por lo cual fue condenado era por su amor a Galicia, a nuestra tierra, a nuestros orígenes, porque defendió nuestro patrimonio. Y no hay patrimonio más rico que la lengua, porque es el vehículo con el que comunicamos nuestras ideas. Hace unas semanas, cuando andábamos
pendientes de venir a ver si podíamos. Yo vivo en Sevilla, ayer me hice 1000 kilómetros y que me vuelvo a hacer ahora por la tarde. Mi primo Álvaro, que está ahí sentado, me mandó una fotografía, lo tengo que mirar para no olvidarme, de un libro escrito por José María Castroviejo, gran amigo de mi abuelo, y se acordó de mí. El título era Memorias de una terra. Y en la primera página, el autor tiene a bien hacer una dedicatoria para Álvaro Gil, a quien Galicia debe tanto. Pues eso, aquí estamos, agradeciendo su vida, su trabajo. Pero para mí, sobre todo, fue mi abuelo. O acto rematou coa inauguración dun busto en bronce de Álvaro Gil Varela como símbolo de gratitude e memoria a un dos grandes impulsores do pensamento económico galeguista do século XX.